Bueno, un conselliño, cando vayades a comprar unha motosierra, pois pode ser que necesitedes unha motosierra e vaiades á tienda e vos pregunte para que a queredes. Tal, non é para a casa, para cortar leña. Bueno, cortas a menudo? Non, un par de veces ao ano, tal. E vos den algo así, unha motosierra de 3 cabalos. Que pasa? Unha cousa é cortar un par de veces ao ano, pero o importante non é as veces que cortedes, sino o que cortedes. Entón, tens unha motosierra destas, que para cortar troncos destes así gordos, leva vos a vida. Entón, para cousas grandes, máquinas grandes. Esta, por exemplo, é unha Husqvarna e ten casi o doble de potencia, 5,8 cabalos. Isto corta isto como mantequilla. Pero bueno, o meu consello é mirar o que ides a cortar, non as veces que ides a usar. Porque se tenes así uns montóns de leña, cunha motosierra de 3 cabalos, botades a de Dios. A motosierra non ten forza para cortar troncos tan gordos e ides vos reventar e perder un montón de tempo. O dio refrán, burro grande, ande ou non ande, que non é o caso, que anda é moito. Con isto acabades moito máis rápido, cansades vos menos. Ao final, pousade a motosierra, apretades gatillo, a motosierra baixa sola, non tenes que andar aí facendo